María, creo que vamos a hacer o camiño con unos acompañantes especiais. Pois sí, en realidade, o protagonista, que non pon o nome, pero é o protagonista o que está facendo o camiño e perdese no bosque. E entón aí vais atopando pois, con estes seres fantásticos do camiño. Do camiño a Santiago. Do camiño a Santiago, efectivamente. E, bueno, a ver, todos os feitos que aparecen aquí son ficticios. Non é... Bueno, millor... Pero, bueno, sabes o que? Está moi ben... Eu, o que estive vendo, bueno, aparecen personaxes, pois xa ves, como o Rei Cintolo, por exemplo. Ai, tamén vamos a través da historia. Breogán, claro, o Breogán, o Maeloc, claro, aparecen... Pero esta mega chuchona, Xacia, bueno, xa ves que aparecen moitas personaxes coñecidas da nosa literatura popular ou da nosa mitoloxía, pero está ben porque o que fai é ir enganchando un con o outro. É dicir... Relaciona todos os claro, personaxes. Claro, el di, cheguei, a ver, entón, alguén di, hai que protexer o bosque, así gritou Coso, o deus impetuoso. Entón, continúa, hai que protexer, protexelo de que? Pois quizáis do romano décimo xuño bruto, E aparece décimo xuño bruto. E di, quen son eu? Onde estou? Di, sería Navia a culpable? E vai, engancha un personaxe con outro. Digamos que vai narrando unha pequena historia enganchando eses seres fantásticos do camiño uns cos outros. Mira, a Raíña Lupa tamén. Que mala cara, biches? Que mala cara sí. A Raíña Lupa. Bueno, pois Xan e Guía adícanos estes seres fantásticos do camiño para coñecer esos personaxes para nenos que xa saben ler, que xa, ¿no? Sí, que... no, xa é para un pouco grandiños. Para un pouco grandes. E para nós tamén, que hai algún por aquí que non me son, eu hai algún por aquí que non me sonaba. Que non coñecías, ¿no? Hai algún ser destos fantásticos. Fantásticos que si lemos o libro, ao final coñeceremos, sobre todo esos tres seres fantásticos que están polo camiño de Santiago. E que os que podemos peregrinar a Santiago a través deles, pois xa saben. Outra forma de facer a ruta xacobea.